A la mañana. Dietro, ¿no? Está bien. ¿Qué? ¿Estás equipado? ¿Sabes con él? Que va Pablo y Juan. Con Uruguay, sí, sí. No, ya. Claro, me alegro a ver.
Es el diputado Vamos para atrás, un poquito para atrás, así nos cortamos todo, Bueno, vamos a meter recorte porque... Pero faltan dos, Faltan dos. Vamos a esperar. Se levanta.
Está perfecto. Drums keep pounding a rhythm to the brain. La-di-da-di-dee, la-di-da-di-da.
Presidente da Xunta, alcalde de Pontevedra, consellero de Cultura, presidente da Diputación, presidente do Centro Galiza de Bosaires, vicepresidenta da Diputación, directora do Museo, representantes das fundacións Bóveda, Castelao, da UNED, autoridades, amigas e amigos. Hai días que permanecen na memoria e hai días que pasan a historia. Eu estou convencido que hoxe é un deses días. Dentro duns anos, cando se fale da historia do Museo de Pontevedra, lembrarase este 25 de xuño de 26 como día en que chegou a Pontevedra a derradeira lección do mestre, que chegou á cidade de Castelao, a obra cumbre de Castelao. Un acontecimiento histórico para o museo, para Pontevedra e para toda Galicia. Por iso, o primeiro que quero facer é dar as grazas. Grazas ao Centro Galicia de Bosaires e ao seu presidente, José María Vilalén, pola súa enorme generosidade. Gracias por entender que esta obra debe regresar, aínda que fose temporalmente, á terra que inspirou. Os galegos da outra beira do Atlántico volveron demostrar que nunca deixaron de cuidar da nosa cultura. Quero agradecer tamén o extraordinario traballo de todo o persoal do Museo de Pontevedra, encabezado pola súa directora, Ángeles Tilbe, e por Cruz Farto, así como de tantos e tantos traballadores da Diputación que durante máis de 2 anos e medio fixeron posible que hoxe estemos aquí. Foi un camiño complexo, con innumerables trámites administrativos, trabas e dificultades, pero comprobaremos hoxe que o esforzo pagou a pena. Traer a derradeira lección do mestre a Pontevedra responde a unha decisión profundamente cultural. En primeiro lugar, porque nos permite afondar na figura poliédrica do maestro Castelao. Falamos dun artista, falamos dun escritor, falamos dun debuxante, dun intelectual irrepetible, e non existe mellor lugar no mundo para contemplar a súa obra mestra que o museo que conserva a maior parte da súa obra e que leva o seu mesmo nome. Por iso, organizamos tamén da man da Fundación Castelao un programa de seminarios que permitirá coñecer mellor o seu pensamento, a súa creación artística e o seu legado. En segundo lugar, porque esta exposición é tamén unha oportunidade para falar de Alexandre Bóveda e de historia, da nosa memoria colectiva. A historia debe estudarse con rigor, con serenidade e sen esquecementos, e por iso tamén contamos coa Fundación Alexandre Bóveda para contribuir a este coñecemento. O único pecado que cometeu Bóveda foi o de amar a Galicia. E en terceiro lugar, porque esta exposición permítenos falar dun dos fenómenos que marcou a segunda metade do século XX na historia de Galicia, o fenómeno da emigración. Miles de galegos cruzaron o océano buscando un futuro mellor, uns por motivos económicos, outros por motivos políticos. E moitos deles sostiveron as súas familias desta América e contribuíron decisivamente ao progreso da nosa terra. Outros conservaron alá a nosa lingua, as nosas tradicións, a nosa cultura, cando aquí se atravesaban momentos moi difíciles. Sen esa Galicia exterior, sería imposible entender o que somos hoxe. Por iso, tamén quisemos organizar, xunto coa UNED, un programa de actividades alrededor da migración, porque coñecer a nosa historia tamén é comprender o sacrificio de tantas xeracións de galegos. Pero esta exposición non fala só do pasado, fala, sobre todo, do futuro do Museo de Pontevedra. En menos de 3 anos, iniciamos unha transformación que marcará un antes e despois na historia desta institución. Celebramos a exposición temporal máis visitada dos últimos 15 anos aquí, nesta mesma sala. Recuperamos a Bienal de Pontevedra, a Bienal de Arte Contemporánea máis antigua de España, converténdoa nun novo referente nacional e internacional.
Adquirimos o arquivo familiar de Valle Inclán, o máis importante que existe, para que Pontevedra reúna ao mesmo tempo no museo o legado dos dois nomes máis universais da nosa cultura, Castelao e Valle Inclán. E pusemos en marcha Santa Clara, que non é simplemente unha rehabilitación arquitectónica, é seguramente o proxecto cultural e arquitectónico máis importante de Galicia e un dos máis importantes de España. Un proxecto pensado para próximas xeracións, para facer do Museo de Pontevedra unha institución máis aberta, máis moderna e máis internacional. Todo iso responde a unha única idea. Pontevedra non pode só limitarse a conservar o seu extraordinario patrimonio. Ten que liderar a cultura galega, ten que ser unha referencia para Galicia e para España, ten que demostrar que desde aquí tamén se poden impulsar os grandes proxectos culturais do noso tempo. A derradeira lección do mestre é a mellor demostración desta ambición. É moi posible que esta sexa a derradeira oportunidade que teñamos unha xeración de contemplar esta obra en Galicia. Iso fai desta exposición un acontecimento irrepetible. Haberá quen a coñeza no futuro a través dos libros ou das fotografías. Nós temos o privilexio, hoxe, gracias aos nosos irmáns de Bos Aires, de poder vela aquí, diante de nós, no lugar onde probablemente mellor dialoga coa obra e coa figura do seu autor. Frente á división, nos apostamos polo diálogo. Fronte á contienda, nos apostamos pola concordia. Castelao pertenece a todos os galegos. O seu legado é patrimonio de todos. E precisamente por iso debemos coidalo, difundilo e compartilo. Oxalá miles de persoas pasen por este museo nos próximos meses. Oxalá moitos nenos e moitas nenas descubran aquí pola primeira vez quen foi Castelao e quen foi Bóveda. Oxalá esta exposición esperte emoción, reflexión e tamén orgullo polo que somos. Porque hai exposicións que quedan na memoria e estou convencido que esta será unha delas. Moitísimas gracias a todos. Señor presidente da Xunta de Galicia, señor presidente da Deputación de Pontevedra, señor alcalde de Pontevedra, señor vicepresidente da Deputación e señora vicepresidenta da Deputación de Pontevedra, señor presidente do Centro Galicia de Bos Aires, señora presidenta do Consello da Cultura Galega, señor presidente da Real Academia Galega, autoridades. Ten razón o vicepresidente cando di que esta é unha xornada histórica para este museo. Poucas veces sentimos a emoción que como poden supoñer, supón para nós poder reunir hoxe a tanta xente alrededor dunha obra excepcional como é a derradeira elección do mestre. Un cadro que nos conecta cun momento decisivo da nosa historia e cunha amizade que marcou o galeguismo do século XX. Hai 90 anos, en xuño de 1936, Galicia estaba a piques de aprobar en referendo o seu Estatuto de Autonomía. Dous amigos galeguistas, Alexandre Bóveda e Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, un de Ourense e outro de Rianxo, pero pontevedreses de adopción, traballaban intensamente para facer realidade este proxecto de autogoberno. Bóveda participou dunha maneira fundamental na redacción dese estatuto e Castelao contribuiu incluso na campaña de difusión que acompañou aquel proceso. A aprobación do estatuto foi un éxito histórico, pero poucas semanas despois o golpe de Estado de xullo interrompiu violentamente aquel camiño. Castelao viuse obrigado a sair para o exilio, mentres que Alexandre Bóveda tuvo un destino ainda máis tráxico, pois foi fusilado na Caíra o 17 de agosto de 1936, cando tiña só 33 anos. A súa tráxica morte supuxo unha perda inmensa para Galicia e unha ferida personal moi fonda para Castelao. Non só desaparecía un íntimo amigo e un colaborador imprescindible, senón tamén quen el consideraba o futuro guieiro do galeguismo
a figura chamada a liderar o desenvolvemento político e institucional dunha Galicia con autogoberno. En 1945, un Castelao coa vista xa moi menguada fixo un último esforzo como artista para pintar este lenzo no contexto da celebración da Diada dos Mártires Galegos en Bos Aires. Quería lembrar nel que aquelas mortes non foran en van e que daquel sangue agromaría máis pronto que tarde un novo tempo democrático. O cadro naceu xa como agradecemento á diáspora galega que o acolleu en Argentina, como homenaxe ao amigo, como xeito de honrar a memoria dos que deron a súa vida pola liberdade e a xusticia e como símbolo galeguista do anhelo de democracia que se debía proxectar cara ao futuro. Por iso, esta obra vai máis alá do seu valor artístico. A súa forza reside na capacidade de transmitir valores universais, a defensa da dignidade humana, da xustiza, da liberdade e da memoria. Non é a representación dunha derrota, senón dun compromiso que sobreviviu á violencia e ao paso do tempo. É unha honra que esta obra regrese temporalmente a Galicia e que o faga ao Museo de Pontevedra, institución estreitamente vinculada ao legado de Castelao. Aquí dialoga cos seus álbums de guerra e co conxunto da súa obra, permitindo comprender mellor o contexto no que foi creada e o seu profundo significado. Quero expresar tamén o noso agradecemento á Deputación de Pontevedra, e nomeadamente a don Rafael Domínguez, que sin o seu empeño pois non teríamos conseguido traelo á obra. E tamén, de maneira moi especial, o Centro Galicia de Buenos Aires, nomeadamente no seu presidente, o señor Vilalén, que custodia esta obra ao outro lado do Atlántico e que hoxe comparten con nos. Unha institución que conserva o legado das xeracións de emigrantes e exiliados que, como Castelao, atoparon ali un fogar desde o que manter viva a súa identidade, a súa cultura e o seu compromiso con Galicia, contribuindo tamén a manter acesa a esperanza nun futuro democrático para o país. Durante os próximos meses teremos a oportunidade de contemplala e de coñecer mellor a historia que encerra. Agardamos que cada visitante saia desta exposición cunha comprensión máis profunda do seu significado e da importancia de manter viva a memoria colectiva, porque esa é, ao cabo, a misión que Castelao lle outorgou ao mestre Bóveda, que a súa verdadeira lección non morrese con el e a continuase inspirando e inspirándonos a xeracións futuras. Moitas grazas. Excelentísimas autoridades, estimadas amigas e amigos, hoxe respiramos a trascendencia dun día histórico. Fronte a nós, a cristalización dun anhelo, a derradeira lección do mestre protagoniza esta exposición no Museo de Pontevedra. Resulta imperativo lembrar que esta obra se creou na emigración ao Aveiro, daquela centro orensán, venerable antecesor do Centro Galicia, que obrou como refugio e obradoiro creativo de Castelao na cidade de Bos Aires. Foi ali, no abrazo inmenso da diáspora, onde se forzaron piares da nosa identidade. Así, a igual que ese templo doutrinario que sempre en Galiza, non podemos obviar a Rianceira, himno popular por excelencia, que foi composta tamén en Bos Aires como tributo ao propio Castelao. Naquelas mesmas latitudes redactouse a esmorga, sin esquecer o himno e a bandeira concebidos tamén na diáspora, baixo os céus de Montevideo, e da capital argentina, xestouse e materializouse o Consello de Galiza, órgano precursor da nosa anhelada autonomía. Lembremos, tomemos xeito,
as máis de 300 escolas construídas por emigrantes desta terra. Eu fun a unha delas. E meu avó materno descansa nun cemiterio tamén construído por un emigrante. Sin dúbida, Galicia é moito máis que un lindeiro xeográfico. A Galicia contemporánea resulta incomprensible sen o prima da emigración. É por iso que se desexamos que a mocedade edifique o mañá con orgullo xenuíno, o fenómeno migratorio debe posuir un capítulo fiel e riguroso dentro do currículo educativo en cada aula da Galicia territorial. Por outra parte, as instituciones públicas e privadas de Galicia deben traballar man con noso para o desenvolvemento de proxectos de trascendencia, como o Instituto Galego Hispano-Argentino Santiago Apóstolo de Buenos Aires. Trátase de promover a cultura e a educación mediante accións de magnitude, de brindar respostas ás novas generacións na sociedade de acollida, infundindo a esencia e o selo de Galicia en toda actividade que emprendamos. Debemos erixirnos como cabeza de ponte, espacio de interacción entre ambas beiras, garantindo a pervivencia da nosa identidade. O fortalecemento da diáspora será un alicerce inalterable tamén para as 4 provincias administrativas. Esa é a Galicia universal. Esa é a Galicia ideal coa que soñou Castelao. O Centro de Galicia de Bos Aires asume a súa condición de propietaria e custodio deste icónico patrimonio con unha responsabilidade absoluta. A derradeira elección do mestre constitúe un símbolo supremo de toda Galicia e de todos os seus fillos e fillas. A nosa vontade é plena e irrevocable. Que cada persoa poida mergullarse nesta memoria visual. Unha memoria que nos interpela e nos convida a estar á altura do noso mañá. Deteñámonos na quietude do mestre caído. Esa figura xacente trascende a materia do óleo para personificar a Alexandre Bóveda, cuxa inmolación sermonou como un mandato irrenunciable na conciencia colectiva do noso povo. Esa é a elección prominente e perpetua que expón Castelao en a derradeira elección do mestre, da que nunca, en ningunha circunstancia, debemos deixar de aprender os galegos e galegas ali onde estemos. Un chamamento rotundo que haberá de iluminar o porvir. Remato e fago convencido de que a grandeza de Castelao reside na inmensidade da súa obra e do seu pensamento. Mundos tangibles e intangibles que se entrelazan para deseñar un territorio. Isto o dicen moitas veces. Un territorio onde todos cabemos. Moitas gracias. A miña patria natural é Galiza. Ámoa ferventemente. Xamais a traizoaría, aínda que se me concedesen séculos para vivir. Adóroa até máis alá da miña morte. Se entende o tribunal que por este amor entrañable debe de serme aplicada a pena de morte, recibireina como un sacrificio máis por ela. Fixen canto puden por Galiza e máis faría se puidese. Se non podo,
até gostaría de morrer pola miña patria. Baixo a súa bandeira desexo ser enterrado. Estas foron as palabras que Alexandre Bóveda dixo cando aquel paripé de tribunal que se limitou a ditar unha sentencia que xa viña dada de antes por aqueles que Pondal lles chamaba férridos e duros que non nos entenden non. Foi este o testamento político e vital de Alexandre Bóveda que inspirou o cuadro de Castelao a derradeira lección do mestre, que hoxe inauguramos tal como outros fixeron no ano 1945 en Bos Aires, unha escena a que podemos asomarnos grazas á foto que está acompañando o cadro na exposición. Castelao e Bóveda, Bóveda e Castelao, foron dous pontevedreses de adopción que escribiron a historia dunha época en Pontevedra e dunha época tamén en Galiza. Esta vinculación con Pontevedra levou a que fora precisamente a nosa cidade na que se celebre o Día da Galicia Mártir desde hai moitos anos, aniversario do asesinato de Bóveda, e tamén lembra que Pontevedra foi onde máis se ten avanzado no recoñecemento e rehabilitación da súa figura. Eu mesmo, como alcalde e antes tamén de ser alcalde, tiven como prioridade sempre o recoñecemento, a restauración e a posta en valor do bo e xeneroso que foi Alexandre Bóveda. No ano 1986, por iniciativa da Fundación Alexandre Bóveda e de moitos e moitas pontevedreses, inaugurouse un busto na praza de Curros Enríquez no 50 aniversario da súa morte. No ano 1999, xa sendo alcalde, en novembro, aprobou o Concello de Pontevedra concederlle a medalla de ouro do Concello de Pontevedra a Bóveda e tamén o título de fillo adoptivo pola súa entrega, polo seu exemplo ético, polo seu espírito dialogante e o seu traballo a prol da liberdade e do progreso de Galiza. No ano 2003, coincidindo co centenario do seu nacemento, procedemos a dedicar ese ano como ano Bóveda. E no ano 2004, a Diputación de Pontevedra tamén nombrou a Bóveda como fillo adoptivo. As persoas nacionalistas galegas actuais somos fillos e fillas políticas de Alexandre Bóveda, tamén de Castelao, e sentímonos con toda a humildade do mundo herdeiras do legado, do amor e compromiso por Galiza que tanto Castelao como Bóveda deixaron. Eu vou a seguir loitando sempre para que o legado de Bóveda teña o recoñecemento oficial do 17 de agosto como Día da Galicia Mártir e sexa isto unha realidade canto antes por parte da Xunta de Galiza, que é quen ten autoridade para facelo. E poidamos así dar un paso máis adiante nesta tarefa de recoñecemento tan necesaria. E quero rematar esta intervención coa esperanza, é o último que se perde, de que este cadro, esta obra, poida, nalgún intre, quedarse de xeito definitivo na nosa cidade, no noso museo. Moitísimas grazas a todos por acompañarnos, autoridades, amigas e amigos, e boa tarde a todos e a todas. Moi boa tarde a todos e a todas. Hoxe é un día, como podemos ver, un día especial, un día que quedará marcado para a historia. E eu, antes de dar conta do discurso, quería aproveitar para facer e para agradecer algunhas das cousas máis fermosas que me teñen pasado a min, personalmente,
dende que teño a gran honra e a gran fortuna de representar a Galicia a través da Consellería de Cultura. E unha delas, querido presidente, a temos aquí, e é o querido Vilalén, presidente do Centro Galicia, que tiva ben recibirnos nunha visita na que fun acompañado tamén polo presidente da Diputación. E un pudo observar aí, se pode dar conta, unha persoa que máis foi educada, foi criada no galeguismo, que defende profundamente os valores que nos identifican e que nos singularizan no mundo. Ali puden ver o peso da historia, da historia e o peso tamén da memoria. Creo que Vilalén recordas, diante daquele cadro, as nosas reflexións, os nosos comentarios, e un se dá conta de que hai unha Galicia que non é territorial, que está fora das nosas fronteiras, que vive con unha paixón extraordinaria os nosos profundos sentimentos de galegos. E creo que nesa diáspora, nesa emigración, reside unha parte fundamental, unha parte importantísima, necesaria, fundamentalmente necesaria, para saber o que somos, para saber onde vimos e para saber tamén cara onde queremos ir. E por iso eu quero agradecer expresamente ao Centro Galicia, a todas as persoas que o construíron con moito traballo, con moito esforzo, e que foron quen de manter vivo ese legado que hoxe, un pequeno anaco, un anaco importantísimo da nosa historia e da nosa memoria, chega aquí a Pontevedra. Por eso, querido Vilalén, ademais desos lazos de amizade, de respeto e de consideración que teño cara a ti e cara o que ti representas, tamén cho quero facer extensivo ao resto dos galegos que viven con paixón de primeira, de segunda e terceira xeración, ca mesma ilusión que viviron seus pais e seus avós, saben do importante que é seguir mantendo vivo o legado e a memoria daqueles que nos precederon. Moitísimas gracias. Gracias, alcalde, por recibirnos aquí na túa casa, presidente da Diputación, presidente da Xunta, vicepresidentes, queridos representantes das entidades sociais e colectivos, presidenta da Real Academia Galega, presidenta electa todavía no do Consello da Cultura. Gracias por estar hoxe aquí, creo que dando unha mostra de tolerancia, e de respeto. E decía que hoxe é un día histórico, para a cultura galega, e hoxe é un día histórico para Galicia de aquí e para a Galicia da emigración. Regresa, sen dúbida, a obra máis significativa de Daniel Rodríguez Castelao, como esta derradeira eleición do mestre, e a Semade o fai por primeira vez. Xa estivo en Galicia, xa se falou dela tamén a mediados dos anos 40, nesa foto que acompaña esta exposición, e se fixo tamén na Cidade da Cultura, e hoxe volve ao lugar onde ten un espazo propio que é este museo de Pontevedra. Esta exposición creo que se pode entender perfectamente como un epílogo, un precioso final de un fermoso ano Castelao, no que celebramos no ano 2025 o 75 cabo de ano do pasamento do ilustre galeguista. E creo que, ademais, o facemos dun xeito extraordinario, un ano no que se rendiron se tributaron máis de 80 recoñecementos en todo o territorio, en toda Galicia, espallados por toda e cada unha dos nosos concellos, e que eu creo que é importante, fundamental, para que as novas xeracións, esas que veñen atrás, esas as que lle debemos o noso legado, adquiran un maior e un mellor coñecemento da figura e da obra e do pensamento tamén de Castelao. Pero, ademais, esta obra única ven a Pontevedra tamén cando se cumplen unhas efemérides realmente importantes, trascendentes. Se cumplen 90 anos do plebiscito do Estatuto de Autonomía, texto que, ademais, impulsaron de forma decidida tanto Alexandre Bóveda como Castelao. Tamén se cumplen 90 anos do inicio da Guerra Civil, e, ademais, tamén se cumplen tristemente esos 90 anos do cruel asesinato de Bóveda. Polo que creo que esta mostra, esta exposición que hoxe recibimos aquí, é un acto de xusticia, é un acto de lembranza e é un homenaxe para todas aquelas víctimas que nunca tiveron que haber sido.
Un homenaxe a todos aqueles como Alexandre Bóveda que fixeron e levaron a cabo unha importantísima labor para a construción do que hoxe somos, da Galicia, que hoxe somos orgullosa, fundamentalmente da nosa identidade, e que nos caracteriza en todo o mundo. Unha comunidade profundamente democrática e unha comunidade profundamente plural, que é o resultado daqueles, como dixo o alcalde, bos e xenerosos, que defenderon sempre, con rotundidade, e ás veces, como neste caso, desgraciado caso, hasta as súas máximas consecuencias, a súa singularidade, a nosa singularidade histórica, cultural e, por suposto, lingüística. En este sentido, esta derradeira elección do mestre, peza central desta exposición que hoxe inauguramos, tamén nos vai a permitir disfrutar de outras importantes xollas documentais que atesoura esta casa. Creo que trascende profundamente do estético ou artístico e vai moito máis alá para ser a testemunha viva e directa da memoria colectiva de un orgulloso país. Se unha obra de arte é unha creación que convida o espectador á súa contemplación, esta, a de Castelao, nos interpela e nos convida a reflexionar. Unha obra que conmoveu a todo o pobo galego. E aquí radica o simbolismo real da obra e a maxestuosidade do gran artista que a soñou e que a pintou. Castelao, tal e como quedou patente o pasado ano, foi un artista polifacético, un auténtico guía moral e intelectual, un político que soubo plasmar esas circunstancias, esas durísimas, injustificables e o galla que nunca repetidas circunstancias da súa época, tanto na súa obra escrita como na súa obra plástica. Esta, a derradeira lección do mestre, non é unha simple ollada, non é unha simple mirada ao noso pasado, senón tamén unha necesaria mirada cara ao futuro, porque só dende o coñecemento, só dende a nosa historia, só dende as nosas raíces, somos quen e seremos quen de construir a Galicia que todos desexamos para mañán. Neste sentido, non me queda máis que felicitar, por suposto, a Diputación pola xestión realizada. Sei que non é fácil, sei que é sempre moi complexo chegar a estos acordos entre unha sociedade que ademais tiña toda a vontade para poder ceder esta obra, pero sei que non foi nada complexo, non nada fácil, foi unha experiencia moi complexa, pero aquí hubo unha implicación fundamental por parte da Diputación de Pontevedra. Gracias por permitirnos poder ter aquí esta obra icónica para a nosa historia. Un traballo de diplomacia que creo que demostra o compromiso de manter viva esa tan necesaria memoria colectiva e a figura e o legado de Alexandre Bóveda. Nunca poderemos esquecer que a derradeira lección do mestre só veu, como decía antes, en dúas ocasións a Galicia, unha no ano 2018 e outra a que alberga esta exposición que hoxe inauguramos. Por eso quero agradecer especialmente, e sei da importancia do legado que supón para o Centro Galego de Bos Aires a súa colaboración. Para que este viaxe fora posible, para benizar a toda a colectividade que desempeñades unha labor fundamental para manter viva a cultura galega e que todos os galegos e as galegas, a pesar de encontrarse lonxe da súa terra, permitan gozar dun lugar no que paliar esa morriña e donde avivar as súas raíces que os manteñen profundamente unidos á Galicia que tanto aman. Sodes fiéis herdeiros dese gran espírito galeguista que cultivou o propio Bóveda e o propio Castelao. Tamén a Ángel Estilbe, directora deste museo, comisaria desta exposición, por elaborar este discurso narrativo que imos a poder observar nuns minutos e que permita a todo o pobo galego contemplar no seu máximo esplendor esta maxestuosa obra de Castelao que se complementa ademais con outros documentos que forman parte do fondo do Museo de Pontevedra. Mostras como esta, como a que hoxe nos reúne aquí, enriquecen profundamente a nosa programación cultural e nos permite seguir afondando nos persoeiros que son momentos e participaron nos momentos claves da historia e da identidade do noso país. Esta exposición é unha mostra profunda da Galicia que recoñece, que quere recoñecer a súa historia, que quere recoñecer a esos vós e xenerosos que contribuíron a construir a Galicia autonómica que se proxecta orgullosa cara ao mundo cunha identidade sólida e comprometida. Esta exposición é
un acto de lembranza. Esta exposición é un acto de recoñecemento. Esta exposición é un acto de memoria, pero tamén é e debe de ser unha mirada cara ao futuro, donde a honestidade e o compromiso por facer máis grande a Galicia, esa Galicia que tamén soñou Castelao. Moitísimas gracias. Presidente da Xunta de Galicia, alcalde de Pontevedra, conselleiro de Cultura, vicepresidente da Diputación, vicepresidenta, compañeiros, compañeiras do Goberno, querido presidente da Casa de Galicia de Bos Aires, directora do Museo, autoridades, todas aquí presentes, representantes da Fundación Bóveda, da Fundación Castelao, veciños, veciñas, moi boa tarde a todos e a todas. E a verdade é que pronunciar un discurso a escasos metros donde está a derradeira lección do mestre impón, porque é tan rotunda e conmovedora, que conmove tanto a súa mensaxe que non hai palabra que lle faga xusticia. E conscientes de que nada pode equiparar o que vamos poder ter ocasión agora que ver en vivo ese cadro, pois coa invitación que hoxe enviamos a toda Galicia, abre unha exposición e tamén finaliza unha particular viaxe. Todos estes esforzos de 3 anos de Diputación e a enorme xenerosidade do Centro Galicia de Bos Aires desembocan neste xoves, un día en que a cidade que Castelao apreciou, o museo que fundou e o edificio que leva o seu nome reciben a súa obra maestra. Non por evidente, aproveitando aquí a presenza dos membros dos nosos colaboradores da Fundación Bóveda, quero pasar máis tempo sen referirme á principal leición que Castelao recrea no cadro. Certo é que a obra medra axiña como clamor contra o horror da represión da Guerra Civil ou que chega aos nosos días como esa vacina contra o esquecemento sen perder forza na denuncia, pero ante todo nace como homenaxe ao vil asesinato a Alexandre Bóveda, mártir pola liberdade tan ligado a esta cidade, a Pontevedra. E desa derradeira leición derivan as demais. E compre lembralo, é xusto lembralo. Castelao crea un símbolo, como as obras das mellores escolas, o Guernica galego, representa un emblema cunha multitude de capas, diáspora, galeguismo, memoria. Con todo, o telón de fondo desde 1945 ata hoxe é só un e non ten discusión. Castelao pinta naquela Galicia ideal de Bos Aires, pero faino exiliado, a salvo da longa noite de pedra, e ao contrario que entón, hoxe a súa obra exponse nunha Galicia libre, unida na pluralidade, próspera, orgullosa da súa lingua, cultura e tradición, unha Galicia recoñecida como nacionalidade histórica na España autonómica, que non despide, dá a benvida, que abraza o regreso de centos de netos de emigrantes e conta as visitas por millóns e os acentos por dúcias. Unha Galicia con esta provincia como parte crucial que nin renuncia ás súas raíces nin pon teito ás súas metas. Como diría Afonso Daniel, neste tempo houbo heróis que troncaron as ideas en feitos. Moitos estiveron e están na Galicia exterior. E xa o fixen en Bos Aires e Montevideo e quero aproveitar aquí en Pontevedra. Me volvo a dirixir a eles aproveitando que están aquí os seus representantes. Eu quero darlle as grazas en nome de toda a provincia, os case 1 millón de veciños e veciñas desta extraordinaria provincia, porque estamos en débeda infinita con eles que deron tanto pan a tantos galegos cando máis o necesitaron e que protexeron a nosa cultura. Días como hoxe, cando tamén recibimos novas tristes de Venezuela, volve a verse ese cariño e os mellores desexos sempre para todos eles. E a cesión do cadro
non é só o enésimo xesto dos galegos bos e xenerosos da diáspora. É a mostra de que tendemos unha ponte constante que nos mantén sempre unidos co outro lado de Galicia. E por iso, debater se o cadro debe volver ou non, ir, vir, é unha discusión estéril, cando sabemos que non hai fronteiras entre os galegos daqui e os de alá. No centro de Galicia de Bos Aires ou no Museo de Pontevedra, a derradeira eleición do mestre sempre está na casa. Non lle poñades chata a obra na mentras non se remata. En Galicia hai sitio para todos. Deixou escrito o intelectual. Hai sitio para debater e discrepar. Faltaría máis. Así de grande Galicia. E a nosa mellor resposta con todo isto é esta. Expoñendo o cadro, co debido rigor, no seu contexto, e logrando para a cidadanía o que outros non quixeron ou non puideron lograr. E é un fito que fala por sí só, ao que todos nos podemos sumar. Ocorre o mesmo coa derradeira. O cadro constitúe a peza central do noso patrimonio e é, por tanto, propiedade de todos os galegos sen excepción de ningún tipo. Ou coa cultura galega, que está sempre inacabada, na que sempre hai espazo. E a Deputación de Pontevedra aspira a ocupar, sin lugar a dúbida, o seu lugar. E esa mesma ambición que tivemos para lograr que este cadro estea aquí no Museo de Pontevedra, propiedade da Deputación de Pontevedra, pois é que tamén o que explica o impulso que estamos a dar para que esa Santa Clara reformada pasa a formar parte do museo, a compraventa do arquivo de Valle Inclán, ou que nos levou a recuperar a Bienal máis antiga de España. Queridas amigas, queridos amigos, débolle a Pontevedra o mellor da miña vida, deixou dito Castelao. É como se estivésemos pechando un círculo. Esta cidade, Pontevedra, será ata o 27 de setembro un centro de peregrinación para milleiros de persoas que queiran contemplar o mellor do seu talento, do seu compromiso, da súa sensibilidade. Así que, vicepresidente, moitísimas grazas polo traballo, polo teu empeño para facer isto unha realidade. Grazas ao museo e a todos os traballadores por ese traballo para chegar hoxe hasta aquí, e grazas ao Centro Galicia de Bos Aires pola xenerosidade e colaboración. É algo que estaremos eternamente agradecidos. E quero rematar convidando a todos a que veñan a ver a derradeira eleición do mestre aquí no Museo de Pontevedra, porque, quen sabe, ao mellor é a última ocasión que está en Galicia. Así que aproveitémola e deste xeito pois podemos dicir que queda inaugurada esta exposición histórica. Moitas grazas. Moitas grazas. A continuación, imos dar paso á visita á exposición, a visita guiada pola directora do museo e comisaria da mostra Ángel Estilbe, e debido ao foro da sala vámola facer por grupos. Primeiro accederán as autoridades e representantes de entidades e logo faremos o resto do público, tamén respetando as indicacións do persoal. Moitas grazas. Boa tarde.
a lección 2.